Entre montes húmidos e vales onde a néboa baixa a miúdo, érguense as ruínas do mosteiro de Melón, un dos grandes nomes da Galicia medieval. Hoxe quedan pedras quebradas polo tempo, arcadas abertas ao ceo e un silencio que impón respecto. Pero durante séculos este lugar foi poder, riqueza e autoridade. Conta a lenda que dende os seus primeiros tempos Melón non só acumulou terras e influencia, senón tamén segredos. Dise que tras certas reformas na igrexa no século XVI comezaron a escoitarse ruxidos profundos entre os muros, como se a pedra protestase ou como se algo se movese baixo o chan sagrado. Co paso dos anos, en 1885, un raio derrubou a igrexa case por completo, deixando en pé o altar maior, como se unha forza invisible o protexese no último instante. Dende aquela, Melón converteuse nun lugar onde a historia convive coa lenda. E no patio interior, entre fragmentos de capiteis e cornixas, hai quen afirma ver unha figura branca camiñar de noite. Un monxe alto que se detén, mira cara ao claustro e esvae como fume. Outros falan de nenos pequenos con roupa antiga, correndo entre as arcadas ou mirando dende as ventás quebradas, que desaparecen en canto alguén se achega. Son só relatos alimentados pola ruína e pola suxestión, ou existe algo máis no mosteiro de Melón? Hai quen está convencido de que aquí non quedou só memoria, que algunhas presenzas seguen a repetir a súa rutina, como se o tempo neste lugar non avanzase de todo. E na nosa mesa de misterio de hoxe, como sempre, o noso tándem, Pablo Sangiao, Carlos Tresandí, como estades? Moi ben, boas noites. Encantados de tervos de novo aquí. Temos tamén a Carlos Gabriel Fernández, experto en lendas. Como estás, Carlos Gabriel? Moi ben, encantado de estar outra vez aquí, moi ben. E o noso convidado de hoxe, que ademais repite, Eduardo Pereira. Gracias, boas noites. Pois moi ben, moi ben. Ademais, falando dun sitio que me gusta moito. Que che gusta moito. Os catro coincidides en que coñecedes moi ben este mosteiro de Melón, do que hoxe imos a falar, un templo cargado de lendas que se levantou no século XII, verdade, Carlos Gabriel? Cale un pouco a súa historia. Sí, levantouse no século XII para que nos situemos na época na que se construía a Catedral de Santiago, nesa mesma época, tuvo un esplendor. Nos séculos seguintes, polo poder e polo que queda do mosteiro, vemos que houve riqueza ali, e desapareceu ou comezou a súa decadencia na mitade do século XIX, cando foi a desamortización que afectou a este e a outros moitos edificios religiosos. A partir de ali comeza o deterioro, o roubo de pezas e a alimentarse a lenda, a lenda que digamos... Que envolve, non? Este lugar que ten unha parte máxica, unha parte histórica, verdade, Carlos? Unha cousa curiosa é que ademais cambia, quero dicir, os frades que estaban ali ata o século XV tiñan moi mala relación. Franceses, ademais, frades franceses. Porque eran da orde do Cister, se non me equivoco, e tiñan moi mala relación cos cidadáns da vila, cos cidadáns de Melón. De feito, creo que uns señores feudais chegan a retiralos dali para facerse fortes ata que entra outra congregación de Castela que sí que se queda ali ata ese fatídico día do... Non se sabe moi ben, segundo a historia, a desamortización... O rayo, o famoso rayo que parece que chegou para destruir a parte do mosteiro, non? Que un rayo caiga nunha igrexa, pois ten unha aura como de maldición ou de castigo, non? É icónico, non? É un pouco icónico, claro. Carlos referíase a esa mala relación que había entre estes frades franceses e os veciños de Melón. Claro, debíase a que os frailes lles impuñan pagar unhas cuotas que a xente casi pasaba fame, non? Eso, eu penso que pode ter moito que ver coa lenda que se foi trabando despois co tempo. Eu creo que tivo moitísimo que ver. De feito, iso, eles foron expulsados polo propio pobo, polos propios habitantes de Melón, e non sei se xa deses momento xorde tamén esa pegada que ao final acaba como convertendo a Melón neste lugar
maldito entre aspas, non? Medio máxico tamén, e como é medio maldito e medio máxico, pois alá tiñades que ir vos. Como non imos ir? Como non imos ir? Un titular moi breve antes de ver a primeira parte da vosa investigación. Eu diría que é un sitio francamente enorme, non solamente o mosteiro, senón tamén todo o terreo que ten ali, cunha intranquilidade continua. Pablo. E para min tamén é un sitio enorme, pero cun corredor inquedante, polo menos inquedante.